2 de maio, festa rachada efectivamente hoxe en moitos puntos de Galicia, os rapaces non teñen cole e, por exemplo, un planazo este fin de semana a chegarnos o domingo a Trabada, Lugo, porque aí teñen, bueno, unha filloa, que iso máis que unha filloa, Óscar, iso unha institución ali, non? Isto é unha auténtica institución, Rocío, e aquí estamos cunha das institucións tamén daqui da vila de Trabada, que é Rosa, que é unha das cociñeiras da festa oficiais, verdade, Rosa? Sí, sí, unha delas. Unha delas, pero que estás facéndome aquí en persoa, en vivo, en directo, unha enfariñada. Facéndoche unha pequena prueba da fariñada. A ver, enfariñada ou como se chama tamén, Rosa? Faragullos. Faragullos, que nome máis bonito, Pero a ver, É parecido. é parecido, pero temos aquí todos os ingredientes, e vedes, compañeiros, temos aquí os ovos. Que máis necesitamos, Rosa? Sal, auga, fariña e tamén teño os torrendos para facelos e acompañar. Que Que é rico, como porque... normalmente se sirve. Claro, sírvese con torrendos, entón ti fas aquí a masa e despois como faríamos, Rosa? A ver, contame. Temos a masa, temos que freíla en aceite, en grasa dos torrendos e desfritir os torrendos. Mi madriña, que rico. E todo isto facédelo, preparádelo o domingo, este domingo, que é o día da nai, e ademais tamén tedes aquí a festa, e preparádelo ali, pero dicíasme agora, en cantidades industriais, amigos, tedes para todos, non? Sí, porque si ve moita xente, sí. Si así se acaba o amoado que temos feito, pois preparamos máis nun momento. Sí, sí. rico. Sí que facemos. Daquela, hoxe que estamos aquí na previa da festa da enfariñada aquí en Trabada, despois isto, que faríamos? Pasaríamolo pola sartén xa? Pasalo por a sartén, frilo, doralo, desmenuzalo un pouquitiño e listo para comer. E temos aquí a cociña esta barra para que tedes de gas. Tiña aquí, que lle daremos un pouco de lume, porque ten que estar a sartén quente, Claro. para que, bueno, para que non se pegue, para que isto vaya dorándose e pasándose. E todo isto, despois de pasalo aí pola sartén e todo o conto, témolo por aquí preparado xa para que me ensines un pouquiño como quedaría, non? Quedaría, sí, emplatado. Temos por aquí, amigos, como quedaría un prato, por exemplo, que podería ser o que daríades na propia festa. Sí. Aquí o temos, mirade como queda esta enfariñada, amigos. Queda así como desmenuzada, non? Queda desmenuzada, sí. Normalmente así, hai que na desmenuza máis e que desmenuza menos, pero sí un término medio. É daquela, Rosa, mira, a ver, que temos aquí os torrendos xusto ao lado. Como farías? Prepárame aí o platiño para que o vexan os compañeiros na cámara. Bueno, pois vou agarralo co mau, pero prepararía así. Estamos aquí os dous. Aquí, pois irían, cando sirven, pois sirvenche, non sei a cantidad que poñen torrendos, pero bueno, iría así. Así, por exemplo, sería un platiño. Así sería un platiño, tamén che ali che dan, isto podes comelo con mel, os faragullos, botarías mel por riba, ou azúcar. Mel ou azúcar? Sí. Hai que nos come solos, hai que nos come con mel, con azúcar ou con leite. Pero hai con leite tamén, pero que até é curioso un pouco que os torrendos e todo iso se tome con leite, verdad? Bueno, os torrenos cómelos máis ben solos, pero o leite botas unha fariñada. Entón botas aí E tamén che dan pan. E tamén che dan pan, non? Tamén hai pan, claro. E daquela para vos, Rosa, que significa para vos esta festa da enfariñada? Coñece a xente, ven a xente por aquí a vila? Sí, ven a xente, nosotros aquí os da vila, claro que a conocemos, pero ven a xente, para nos, pois nada, é unha forma de xuntarnos, de colaborar, de facer algo distinto, de que a xente veña, probe, comes, é un día máis, é un día menos. É que así, amigos, aquí temos toda a preparatoria, xa vedes que os ingredientes son moi sinxelos, podedes preparalos todos na casa. Ten aquí a sartén o lume porque xa imos prepararnos aquí máis. Agora as seguintes vounas facer eu, amigos, porque temos aquí, Rosa, ti e máis eu ben podíamos facer un programa de cociña, verdad? Bueno, a fame non íbamos pasar, Fame non imos pasar, amigos, así que imos preparar aquí unha destas enfariñadas ou como se chamaban, Rosa, que me encanta. Faragullos. Faragullos, amigos, quedamos aquí. Rocío, vos levar, disto vos levar po plato, mi madriña Rosa. Madriña, a ver se alimentamos. Devolvemos conexión, amigos. Grazas, querido Óscar. Bueno, pues haberá que ir, Gloria, a probarla, ¿no? A min iso tiña unha pinta bárbara, non probei, pero... Voluntarios todos, ¿eh? Sí, Sosantón, sí. ¿cómo ves? Hizo contundente. Eu xa estaba detrás de Gloria, facendo cola, verdad? Vamos, Organizando o coche. Claro, ten un aspecto como moi parecido ás migas, ¿no? Sí. Non ten unha pinta boa, Eso está Eu creo que riquísimo. somos de bo comer, gustanos todo. Sí, non de mal comer non somos. Non somos. No. Gústanos Todos probar de bo todo. A verdade é que ten unha pinta fantástica e que maravilla este tipo de festas, non, Bernardo, para reivindicar o produto, entre outras cosas,